Seguro que algunha vez viche estes dous paxaros. Son moi comúns en Galicia, teñen tons verdes e amarelos e moita xente confúndeos. Hoxe imos aprender a diferenciar ao xirín común e ao verderolo. A primeira vista poden asemellar moi parecidos, pero hai diferencias moi claras. O verderolo é máis grande e robusto, cun pico forte, pensado para romper as sementes duras. O seu verde é máis apagado, con amarelos nas ás que destacan cando voa. O xirín, en cambio, máis pequeno e fino, ten un amarelo máis vivo, con pequenas listas no peito e un canto rápido e continuo que o delata. Se tes dúbidas, pico forte e corpo groso, verderolo, máis pequeniño, de cores amarelas brillantes e nervioso, xirín común. Tamén cambian nas súas costumes. O verderolo móvese moito por parques, xardíns e zonas agrícolas e adoita verse máis tranquilo. O xirín é máis inquieto, máis nervioso e encántalle andar entre as árbores e zonas abertas con vexetación. Dous paxariños que conviven connosco cada día, pero moitas veces pasan desapercibidos. Agora xa sabemos diferencialos. Saúde, natureza e vida salvaxe.